Boas estresadas, somos Santi e Alberto e voltamos unha semana máis coa nosa sección Non se estresen. Esta semana vamos a falar dun tema que está moi invisibilizado, que é en torno ás relacións de parella, que é a briga conyugal. Si, oístes ben, a briga conyugal non quere decir que vos manden sacar a basura ou quitar os platos do fregaplatos. No, estamos falando de outra cousa. Estamos falando de relacións sexuais consentidas pero non desexadas por parte das mulleres na parella. Está demostrado que elas, pola súa educación, tenden a deixarse levar nas relacións sexuales inda que non teñan ganas porque non nos queren quitar a autoestima ou non queren que pensemos que non nos queren. Pero aquí temos que reflexionar unha cousa. Si na parella somos dúas persoas, da igual o xénero ou o sexo da parella, vale, non importa. Cando unha persoa non quere, ten que ter a libertad absoluta para poder decilo e que a outra persoa non sinta que non a queren ou se sinta mal porque considere que é unha briga. As relacións sexuales nunca son unha briga, e menos en parella, donde ten que haber unha confianza e o piar básico de toda a parella, unha amizade. Temos que ter a suficiente claridade como para poder decirle a nosa parella hoxe non me apetece e que nosa parella non o toma mal, porque senón estaríamos incurrindo nunha violación. Sí, o que estades oído, violacións dentro das parellas, que o que era a obriga conyugal. Espero que vos quedase claro. Si non vos quedou claro, por favor, deixade preguntas nos comentarios e, por favor, suscribídevos e, se vos gusta o vídeo, dadle a like.